Sea literatura por unha banda e o podcast por outra, son un xeito de viaxar, hoxe, en a lingua, facémolo nun coche. Rápido, collo o primeiro que teñas a man, levanta o polgar, estira o brazo e imos direitos a Anagnórise. Aquí non temos presa, falamos a modiño, damoslle conversa aos vellos e aos meniños mediante un debate ben feitiño e relaxante, impresións interesantes dun neofalante. Na lingua, non temos presa, galego, falamos a modiño, de boca, a orella. Conversa aos vellos e aos meniños, escoitamos opinións, erros e acertos, orellas, corazón e micrófono aberto ás lendas da taberna. Episodio 3, Anagnórise, María Victoria Moreno. Ti colles a bolsa e botas te a estrada as presas, seica deixando esquecidas as cousas que che van facer máis falla, e ves chegar un coche, a cenas pedindo que pare, e pasas sen mirar, e ven outro e volves a cenar, e responde chimitando o teu xesto como quen di amólate. Parece sinxelo. Rapaz de 17 anos, farto de todo, incluso da súa propia existencia, decide fuxir de casa. Lánzase a carretera para comezar unha nova vida. Pero Anagnórise, de María Victoria Moreno, é algo máis que unha viaxe física de Galicia a Madrid. É un percorrido pola soidade, o medo, o amor, o silencio. Unha viaxe pola alma humana. Comecei a marearme e barreuse mo mundo. Atopeime aboiando nun zunido mesto e non podía abrir os ollos. Non imos polo espazo, dicía eu para min. Imos polo tempo, deixamos o pasado atrás. Corremos polo presente e dirixímonos ao futuro. Dun medo a outro medo, caneando pola incerteza. E cheira gasóleo queimado. O mozo que escoitamos é Nicolau, que con mal de amores emprende un diálogo coa muller adulta que o leva no coche e que lle axuda a rachar os estereotipos de xénero que o rapaz manifesta. De feito, fiquei sorprendido desta ollada de xénero explícita nunha novela juvenil, algo que hoxe é moito máis común, non o era, no ano 1988. Recoñezo que non lle dá mal o coche esta señora. Quero dicir que vai con seguridade, que non é como as outras mulleres que eu teño visto conducir. Levo o asento razoablemente afastado do volante, as pernas estiradas, o corpo relaxado, e pisa cando se pode, que é o que hai que facer. Na lingua, lecturas dun neofalante. A compañeira de viaxe de Nicolau, a condutora, é como a súa guía vital. Ese o pensamos un pouquiño o trasunto de María Victoria Moreno. Pedagóxica, reflexiva, cun don para entender e escoitar a mocidade e, como non, escritora. É o espello a través do que Nicolau aprende e no que eu puiden asomarme a diálogos de vida aptos para todas as idades. Non queres logo achegarte ao miolo da cuestión e poñerte de acordo contigo mesmo? É que non me dou posto por máis que o faga. Coida vostede que a primeira vez que penso en todo isto. Pero pensas, se acho dixen antes, como a velaíña en voltas concéntricas, fuxindo da luz tan axiña como sentes o seu contacto. Non se engane que non hai luz, soamente un grande oco de escuridade. E ese oco doe, non é? Doe. Mais cando era de luz tamén doía. Ten razón, tamén doía daquela, agora que o penso. E sabes ti por que pasa iso? Nunca me parei a pensalo. Será porque a vida é unha puta merda. Ademais do goce de sentirme uno ou vinte nun coche que viaxa polas preocupacións da vida, teño que recoñecer que sentín especial conexión cunha autora que sabe captar unha alma de Galicia que eu comparto. Alén diso non o podo negar. Saber que María Victoria Moreno foi neofalante no seu tempo e de aí pasou a ensinar galego e a escribir cousas tan boas como esta, supón toda unha inspiración que evidentemente tiña que estar en a lingua. Unha vez máis, son moitas as palabras que gardo no peto. Entre elas, quédome con arela, que ven ser... desexo moi forte dunha cousa. Pero non son palabras as únicas cousas que aprendín. De feito, Anagnórise é unha historia de aprendizaxe. É o guardián entre o centeo a galega.
e a obra que tivese gustado ler con 15, que desfrutei moito con máis de 30, e coa que seguirei aprendendo con 60. Máis nada, quedan moitas cousas por falar, pero o mellor será que collas anagnórise e, por suposto, logo xa me contas, Veña, ata luguiño. As cousas da vida son para vivilas e irse facendo nelas. Iso que dis de remedialas, a min soame a desvivilas ou algo semellante, e non lle vexo sentido. Pois eu querería desvivir tantas cousas. Ti non sabes o que di, rapaz. Non vou saber. O bo, miro que lle digo, sería pasar por cada momento dúas veces. Unha para coller experiencia e outra para corrixir. Na Lingua é unha produción de 20 na Praza e Laboratorio de Radio, co apoio da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia.